propostas que deu a Xunta para este tema son totalmente insuficientes. A iniciativa presentámola concretamente a situación xerada despois do temporal Ana, pero podemos observar que a problemática sigue estando presente e mentras non se tomen as medidas axeitadas vamos a seguir na mesma situación, non? É unha realidade e todos somos coñecedores que casi 50.000 hectáreas que foron calcinadas o 15 de outubro, todos estes montes incendiados seguen na actualidade afrontando este grave risco de erosión e perda de solo, ante o que entendemos que non se están pondo as medidas suficientes, non? Hai moita xente que leva moito tempo anunciando estes riscos. Antes de que chegara o temporal, nos mesmos e na oposición dixemos e alertamos de que non se estaba facendo suficiente, e despois as imaxes terribles que todas podemos ver en múltiples sitios do país son coñecedoras por todos, non? E estamos ante un desastre ecolóxico. Xa non se actuou da maneira decidida e como se debería actuar para combater os grandes incendios de outubro, pero agora tampouco se está actuando para evitar este desastre ecolóxico, non? Como decía, topámonos ante un problema persistente e que pode volver a acontecer, por eso traemos estas preguntas, para ver que medidas teñen pensado tomar para evitar esta situación ou para limitar os riscos que se producen, porque, bueno, sabemos que isto pode prolongarse aínda uns meses máis, non? E ademais entendemos que estamos ante problemas que poden ser irreversibles, non? E estamos perdendo a capa máis fértil e productiva do solo. Tamén queríamos incidir na falta de coordinación para as medidas adoptadas. Faltou, entendemos, un plan concreto, unha estrategia que contara cos concellos, que contara con todas as poboacións afectadas, que se habilitaran os orzamentos e os equipamentos necesarios e, sobre todo, que dende a Xunta de Galicia se puxera a disposición de todos os concellos afectados que tiveron que responder en moitas ocasións por eles mesmos sin ningún tipo de apoio nin directriz e asumindo todos os costes, non? Denunciouse tamén que en lugares menos poboados os axentes forestais están dicindo que a Xunta non está investindo, digamos que se está focalizando as tarefas posteriores aos incendios nos lugares máis visibles, non? E colocáronse barreiras, digamos, en algúns sitios que son os máis publicitarios ou os máis que teñen o máis impacto mediático, pero están denunciando que hai moitas zonas do país que están quedando totalmente desprotexidas. Tampouco entendemos por que non contestaron a petición de convocatoria do Consello Forestal e non crearon unha mesa de traballo para abordar esta situación, porque ahora ben temos a Comisión Especial de Incendios que entendemos que que pode servir para as medidas nun futuro, pero tamén necesitábamos unha mesa urxente de medidas para o posterior desta vaga de outubres, non? Para que non se multiplique o mal xa feito polos incendios co problema da erosión. Tamén entendemos que falta unha avaliación seria da situación na que se atopa o monte nestes momentos, despois destes procesos de erosión, e entendemos que é urxente tomar medidas que poidan paliar os danos que poden ocasionar, non? E tamén incidir en que é importante garantir a salubridade da auga da que se abastecen as poboacións dos municipios rurais, non? Non vou a seguir porque penso que está todo dito e en outras ocasións non lle formulo as preguntas tampouco e, bueno, nada máis e moitas gracias.